O Banco Central cubano acaba de anunciar unha reforma económica que pode ser moi importante para impulsar o proceso denominado das líneas estratégicas para a reforma económica levada a cabo polo presidente cubano Raúl Castro e legitimadas tras o Congreso do Partido Comunista de Cuba en abril pasado. Esta reforma bancaria oriéntase na posibilidade de pedir, obter créditos para actividades vinculadas a un emerxente sector privado dentro da illa caribeña, principalmente nos sectores agropecuarios, nos sectores tamén dos denominados actividades por conta propia, coloquialmente coñecidos en Cuba como os contapropistas, unha especie de xermen de pequenas empresas ou pequenos negocios privados en Cuba que se empezaron a fomentar principalmente a partir do ano 2010, cando se empezaron a levar a cabo algunhas destas reformas económicas impulsadas polo presidente Raúl Castro. Que pode ocurrir en este pequeno laboratorio experimental dunha apertura e flexibilización da planificación estatal dentro da economía cubana? É moi posible que unha das primeiras tendencias que se pode observar é unha verdadeira vocación dentro da ciudadanía cubana para tentar abrir negocios propios que lle permitan de alguma maneira fomentar algún tipo de economía privada, flexibilizando así o modelo socialista, ainda que non abandonando mesmo, seguindo consono coas liñas estratégicas levadas a cabo por Raúl Castro dentro da súa idea da actualización do modelo socialista cubano. Hai que tomar en conta tamén que o Banco Central de Cuba, en altas instancias tamén do goberno cubano, especulase coa posibilidade dunha unificación monetaria. Como se coñece, en Cuba existen o peso convertible, que é principalmente utilizado para actividades turísticas, e o peso cubano normal e corrente que utiliza a ciudadanía para as súas transaccións diarias. A posibilidade de unificación monetaria tamén podería de alguna forma flexibilizar todo o que ten que ver coas remesas da diáspora cubana, principalmente as que se envían dende Estados Unidos, e tamén para a atracción de investimentos estranxeiros para o desenvolvemento moi necesario neste momento para a actualización dun anquilosado sistema productivo dentro da economía cubana. Por tanto, con esta reforma bancaria que permite a posibilidade de acceder a créditos públicos para actividades privadas, aínda que é unha forma moi leve, moi mínima, con cantidades que non excedan os 500 pesos cubanos, pode ser considerado como unha iniciativa moito máis firme por parte do goberno Raúl Castro para a flexibilización e a actualización do modelo económico socialista, e de alguna forma tamén para ir implementando un tipo de apertura privada dentro da economía cubana que neste momento, tomando en conta a crise económica, aínda todavía os resortes do embargo económico que existe dende Estados Unidos cara a illa caribeña afectan considerablemente a productividade da economía cubana. Estamos, por tanto, a observar se este tipo de reforma económica, que de alguna forma tamén vai consona coa simpatía que pode ter o presidente Raúl Castro cara aos modelos chinés de Vietnam, de flexibilizar e agilizar a economía planificadas cara a unha maior flexibilización e liberalización da apertura económica, pode de alguna forma fomentar un novo tipo de desenvolvemento económico na illa, non exento de tensións, tomando en conta aínda a excesiva burocratización estatal existente, aínda que as reformas económicas tamén están traballando na diminución do mesmo, e a dependencia todavía moi marcada da sociedade cubana da actividade económica a partir do Estado e de actividades públicas. Por tanto, haberá que ver cal será o impacto dentro do punto de vista económico desta reforma bancaria iniciada, que se iniciará a partir do próximo 20 de decembro, e como os cubanos poderán tamén ir implementando algún tipo de apertura da súa economía privada de reforma dentro do modelo socialista na illa caribeña.